Tic-tac, tic-tac, as horas pasan e ti non estás. Levas a tua calor nas maletas. A túa imaxe ven comigo a todas partes. Desde hai un ano que foi o Culturgal, eu tive unha gran mellora, porque viñen coxo con caxato e agora ando sin el. Pero ademais, desde daquela non publiquei nada, pero traballei moitísimo. Estou traballando nunha novela que, cousa extraña, no meu traballo ten título, que nunca o teñen hasta o final, que se chama Illa de todas as illas, e que é o que me tivo ocupado este ano, e é o que me ten agora mesmo ocupado. É unha novela na que quero contar esa idea que a mí se meteu na cabeza de que hai unha illa literaria que contén todas as illas literarias. Hai un gran número de novelas de illas, a Illa do Tesouro, a Illa Misteriosa, a Illa do Dr. Moró, o Señor das Moscas, un montón de novelas que suceden en illas. E neso estou traballando, nunha novela onde todas esas novelas conflúen naquela illa. E unha novela que ten, como tantas cousas que eu escribo, sempre unha homenaxe evidente, nunca oculta, á Illa do Tesouro de Stevenson, e por eso esa novela, que sei o título, que estou traballando nela, tamén sei como acaba, e acaba igual que a Illa do Tesouro, case coa mesma frase. Iso é o traballo no que estive en todo o ano. Publiquei un libro con Cobas, un álbum que é A Noite das Filantes, que tamén é un álbum que nos gostou moito facer un álbum para min é apasionante, porque é un traballo que fago con Cobas, onde traballamos e intentamos facer a obra conxunta, e iso é algo que me parece o máis grande que pode ter un álbum, e nunca ser repetitivo, que o que di o texto lingüístico non estea redundado pola parte plástica. Entonces hai que construir eso a 4 maus, a 2 cabezas, e por eso digo texto lingüístico, parte plástica, porque o todo é o que é verdadeiramente literario.